O Belén, artesanal de Sirvesa, se puede visitar. A creación de María Teresa González, de desde 6 metros, conta con elementos únicos. Hai xente que vive o Nadal da maneira máis tradicional, a dos avós e avoas. Unha desas persoas é María Teresa González, de Sirves, que dende hai 20 anos ponse mans á obra para crear un Belén artesanal composto por máis de 300 pezas. Un traballo que require moita paciencia, e diso María Teresa vai sobrada, e máis aínda cando a orixe foi por unha boa causa. Tens que ter moita paciencia, tens que gustar, a min isto encántame. A ver, é unha cousa que fago hai 20 anos. Empecina a facer porque eu teño un neno cunha discapacidade intelectual. Entonces os médicos aconsellábame os psicólogos que tiña que traballar con el en algunhas cousas. Entonces empecín a eso, a xogarmos xuntos e a facer cousas xuntos. Por esa foi a miña iniciativa. O Belén artesanal de Sirves, de 16 metros, conta con elementos únicos de gran valor, como o castillo elaborado polo marido de María Teresa, que están colocados sobre un chan confeccionado con lá. Empecín a facelo con un metro, 2 metros, 3 metros, 4 metros, e agora isto ten 16 metros. Tuven que facer este ano 29 ovillos máis de lana. A lana, por suposto, isto non é solamente facer, isto é, despois tamén o desfacer, que desfacer cóstame máis traballo, unha que me dá máis pena, e outra que, para aproveitar, teño que aproveitar o máximo. Entonces, cando hai nas zonas onde hai a lana xunta, pois eso non é complicado. O complicado é cando hai a lana cos camiños, cos ríos, cas leiras. Entonces aí é onde tes a complicación. Trátase dun Belén móvil que viaxou incluso ata Chiclana. Desde 2015 estuve 3 anos en Andalucía, en Chiclana de la Frontera, un biquiño para eles. E resulta que eu iba para unha casa particular onde me facía falta, onde tiña que comprar as tarteiras, as sábanas, as mantas. No meu coche, en vez de ir mantas e tarteiras e cousas desas, no meu coche iba o meu Belén. O meu Belén foi comigo, estuvo alá 3 anos comigo, así que imagínate o que me ten que custar. Eu isto sinto, eu isto vivo. Para min é unha satisfacción, eu vivo a Navidad. E que cando as cousas fanse con cariño, o resultado sempre merece a pena. Isto que non se perda, porque isto foi feito, foi o que nos enseñaron a nós, os nosos avós, as cousas deles, as cousas que pasaron, que moitas veces os nenos ven as vacas. E claro, os nenos din, que é isto? Que son estas cousas? Nin saben o que son as vacas. Entón, para que veñan aquí, eu lles explico, e para que non se perdan o espírito isto, tanto dos nosos avós como o espírito navideño, que para min é, xa lle digo, a festa máis importante para min do ano. As portas da casa de María Teresa sempre están abertas para aqueles que queran desfrutar deste Belén artesanal de Sirves na parroquia ribeirense de Olveira.